moi implicadas no sector gandeiro, no sector tanto, bueno, na produción láctea, pero en xeral, no sector gandeiro, pois para que nos explicaran varias cousas. Primeiro, cal é a problemática que existe no sector que levou a que, ainda que todos máis ou menos temos unha idea, non? A que houbera estas manifestacións, esta folga. E segundo, en que aspectos, que eu creo que igual é interesante, non? Se pode incidir pois para o futuro, non? Eu creo que ainda que Outes é un concello onde, efectivamente, non hai moitas explotacións gandeiras, as que hai están justamente en boa medida aquí, na parroquia de Valadares, pero é unha actividade que nos interesa, porque para un concello, concreto de Outes, que perde poboación, moita poboación, interesan as actividades que sirvan para, digamos, fixar poboación no concello, non? E aquí existen non moitas, é verdade que unha parte das que existen tamén son explotacións especializadas na carne, vale? Pero eu creo que era importante traer este debate aquí, escoitable, por menos aprendendo todos, non? Tanto a xente de Valadares, queríamos que houbera moita máis, pero ao mellor tamén, como a xente de xeral. Eu xa non vou a dicir máis nada que presentar as dúas persoas que van a falar hoxe, non? A Xan Ramos, moitos de vos son coñeceredes, porque é do Concello do Lado, ese sí que de especialización potente, non como a... Pero, bueno, Valadares casi é, en moitos sentidos, é máis mazaricos que Outes, en moitos aspectos, non? Entón, conoceredes de seguro, ten presidente de unha cooperativa grilla, implicado en varios proxectos, eu xa diría que empresariais, puro e duro, non sei, pero de punto de vista gandeiro, que nos vai a falar en primeiro lugar, e despois Anxo Escariz, que é o coordinador actualmente da Organización de Produtores de Leite, unha organización que naceu fai pouco, que justamente é como, non sei se me equivoco, unha especie de mini patronal ou patronal, non sei se é a palabra, do sector, é dicir, unha organización que... Chama o sindicato que de patronal non gustou. Pero de sindicato non sei tampouco, non teño claro que está. Entón, para ser un mix. Moi atento a todo o que pasou agora, as negociacións e todo iso, e tamén unha experiencia no sector moi grande. Entón, van a falar de 10-15 minutos cada un, e a idea é que despois nós fagamos preguntas e todo iso. Entón, Xan, cando queiras. Bueno, boas noites, e gracias por vir aquí a escoitarnos e poder falar con vos, non? Eu vou facer un pequeno resumen de como é o mundo do leite no noso entorno, pelo menos o que é a miña visión. Eu, sin, digamos, ningún tipo de problema, podes interrumpir, preguntarme, eu dentro do que darei a miña opinión e o meu criterio. Bueno, o feito que exista leite en Galicia non se debe precisamente aos galegos. É como consecuencia de que cando Franco se fixo amigo dos americanos, ou ao revés, pois aquí o Banco Mundial de Desenvolvemento fixou, digamos, unhas metas postas no rolo de España, concretamente de Galicia. Entón, en Galicia viu que era un territorio óptimo para a produción de leite. A partir dos anos 50, máis ben a partir dos finales dos anos 50, empezou a haber aquí se creou unha pequena industria. Bueno, primeiro, o territorio que se fixou en Galicia para a produción de leite foron as Rías Baixas. Ese é o motivo porque algunhas das industrias que foron as primeiras que se instalaron aquí en Galicia, concretamente Nestlé e Larsa, que están en Vilagarcía e en Cesures, efectivamente. Entonces, pues bueno, eles viran que era óptimo, crearon un pouco de industria, unha cuestión moi importante, formaron os técnicos que foron os agentes de extensión agraria da antigua extensión agraria, que tuveron unha labor fundamental non só no desenrolo do tema do leite e da carne, sino tamén no desenrolo incluso social do que é o medio rural, ca súa implicación, vivían digamos no medio rural, convivían co medio rural, ca xente, e propiciaron, foron un factor moi importante a dar pasos de cara adiante, non? E logo, houve a outra parte que era o apoio, digamos, dos traballos. E aquí patinamos como sempre. Eu solamente vou referir a un tema que a mí me contaron personalmente. Moitos conocidos aí en Pesadoira, que hai unha pequena llanura, e, bueno, veu Franco a inaugurar, digamos,
o que se chamou Plan Coruña, que era para pasar os montes de Toso a terrenos productivos, trouxeron unha máquina que, ao parecer, no ano 63, valiu 200.000 pesetas o seu desplazamento, non sei, de localidade, funcionou mentres que estuvo pasou Franco e ali quedou hasta que prácticamente ocupiu o terreno. Quer dizer que a actuación neste sentido non é moi distinta da que está sendo hoxe en día, digamos, nesta cuestión. Por outra parte, antes de que isto acontecera, a produción de leite en Galicia era mal vista. Era de xentes, digamos, de clases máis inferiores. De feito, eu falo por cuestións que se refire a outra xente, non? De feito, as leiteiras que iban a levar o leite ás cidades eran como de unhas clases moi inferiores e estaba mal visto a produción de leite. O sea, co cal, o traballo foi un traballo ímprobo, sobre todo por parte dos entes de extensión agraria, para que nos víramos o tema da produción de leite con normalidade. Trasladado ao tema do día de hoxe, Galicia está considerada como unha das zonas, como unha das poucas zonas, creo que son 9 zonas de Europa, con aptitude leiteira. Quer dizer que nós realmente tuvemos e temos unha actitude de produción láctea. Iso por unha parte. Por outra parte, o título un pouco desta charla, ou desta conversa que temos, é o futuro do sector gandeiro. Evidentemente, é obvio, e pasou durante moito tempo e está pasando, que cando as sociedades de distintos países progresan, toman leite e comen carne. O mundo, pouco a pouco, vai sendo algo máis rico, o sea, con altibaixos, co cal o consumo do leite de carne é un consumo que está subindo e dunha forma constante e dunha forma estable. Por tanto, de alguma forma, este é o resumo. Hai futuro para a produción do leite e hai futuro para a produción de carne. Que problemas temos para que se dé unha situación que logo seguramente aquí Anxo vai alimentar de unha forma máis pormenorizada? A situación que temos ao día de hoxe é o seguinte. Vamos a comparar o que é a perspectiva dunha sociedade, digamos, que se considera moito máis desenrolada e que de alguma forma somos os que van diante na produción de carne de leite mundiales e que é o que eles plantexan. Eu o digo porque estou nunha charla que fai pouco tempo e o decía. O tema é o seguinte: facer explotacións ao redor de 3.000 vacas, industrializar, digamos, ao lado da explotación o produto para lanzarlo ao mercado, tendo moi en conta os temas medioambientales e, por suposto, producir en base á terra. Digamos, isto para nós parece un chiste, unha utopía ou algo inalcanzable, pero hasta agora foi así e eu creo que daqui diante tamén pode ser, que ou seguimos estas pautas ou de alguma forma non temos futuro. Eu acórdome que, cando se empezaba con este tema das cuotas e todo isto, eu me recordo que eu, falando así con xente, que eu estou falando agora con vos, decía, e incluso non se vai poder vivir con 10 vacas. Isto estamos falando do ano 84 ou 85, quero dicir, e dicía, que barbaridade, porque 10 vacas igual a tiñan 1% ou 2% da xente, non? Entón, a cuestión é que, ao parecer os tiros van por aí. Entón, é ver como nós rompemos os teitos que temos, os limitantes que temos para chegar a esa situación. Que non digo que sea ideal, pero de alguma forma a cantidad é importante, a calidad é importante, a man de obra e digamos, o bienestar tamén da xente que traballa no sector é fundamental para que o sector superviva, co cal eu non sei se é lamentablemente ou afortunadamente, eu creo que o camiño máis ou menos está marcado. Pero nós temos aquí uns problemas moi gordos. Temos problemas co tema do terreno. Evidentemente, ningún de nós ten terreno nin para 3.000 vacas, nin moito menos, non? Pero, sin embargo, aquí en Galicia hai unha cantidad de terreno abandonado que é, apabullante. E incluso, durante os últimos anos, eu tiña aquí un dato anotado, que é pasmoso, perdemos desde o 2006 desde o 2007 hasta o 2014 10.000 hectáreas productivas. En Galicia perdemos 100.000 hectáreas. Quer dizer, evidentemente non estaban todas juntas, pero de alguma forma hai terreno. E estas hectáreas maioritariamente foron
abandonadas ou mal gestionadas ou mal incluso mal plantadas, quer dizer, con plantacións inadecuadas. Porque isto xa é unha tradición que, por non entrar moito en detalles, é unha tradición que xa ven desde a nosa entrada na Comunidade Europea. A maior parte dos cartos que debían ir para o desenrolo rural, fundamentalmente para o desenrolo da segandaría, de carne e de leite, foron para forestación, pero para amar a forestación máis para outra cousa que é incluso máis espeluznante, que é a industria do lume. Se se conta a alguén que nós estamos pagando millóns e millóns de euros por apagar o lume en terrenos abandonados, é que nos chaman tolos. O sea, ten terreno abandonado, que o cuide, que o arrende ou que faga algo, pero non temos por que toda a sociedade pagarlle, digamos, ese incompetencias. Quer dizer, hai terreno. Hai formas, de alguma forma, de acceder ese terreno. Alugueres, bueno, hai formas. Non vamos agora meternos en concentracións parcelares, pero hai formas. Ese é unha eiva, o tema da terra, que de alguma forma non depende de nós, pero que as autoridades aquí en Galicia ten que facer o que se chama, e dentro fai moito tempo, o tema da ordenación do territorio. Saber o que son solares, o que é terreno edificable, saber o que é terreno para cultivos forestales e saber o que é o terreno para outros cultivos. E a partir de aí se pode estructurar o tema dos forraxes para o tema de alimentar o gando, non? Outro tema que temos é a cuestión da industria. A cuestión da industria, digamos, como unha pequena industria autóctona, hasta a entrada na Comunidade Europea, que houve unha concentración da industria, e esa concentración o que fixo foi que poñer prácticamente a industria do Estado español en mans de estranxeiras, concretamente en mans francesas. A estas alturas é unha eiva porque nós dependemos totalmente da política desas empresas que ten uns intereses que non coinciden nada nin cos gandeiros, nin cos gandeiros, nin cos do Estado español para o seu desenrolo. Entón, esa é unha barreira que temos que superar. A última oportunidade que houve, de alguma forma, de que crear unha industria estatal era que quedara unha industria, digamos, medianamente moderna e con un fondo de comercio, con clientela, digamos, que era Puleva. Esa industria, que tiña un tamaño un pouco importante, foi vendida aos franceses, co cal agora mesmo quedan residuos. Quer dizer, o tema de Feiraco, o tema de Río, non representa en Galicia, creo que non máis do 20% en total da industria, que a nivel do Estado, evidentemente, moi pouco, non? Co cal, por aí, ou hai unha aposta decidida dos capitales públicos ou privados para crear unha gran industria que atenda aos nosos intereses, ou senón non hai solución a isto. Esa parte intentouse, polo menos en 2 ou 3 ocasións, facer o que se chamaba o Grupo Lácteo Galego. Ao día de hoxe, eu non vexo que esa capital que este en condicións de apostar por este sector. Co cal, eu creo que a única posibilidade é ir buscar socios donde os haxa, outras partes do mundo, para romper os intereses das industrias francesas que nos están supeditando a eles. E o que están facendo é a leite que lle sobra en Francia, en vez de, para non abaratar o precio dos produtores nin o precio do mercado, atraen para aquí, para España. Co cal, nós, como de outro, somos o sumideiro do que eles lle sobra. E iso vai ser así hasta que nós teñamos a nosa propia industria que desarrolle a súa propia estrategia para, primeiro, abastecer o mercado estatal. Sabedes que o que producimos en España son 2/3 do consumo, co cal aquí ainda había un recorrido moi importante para producir máis. Pero como outro, como a industria é foránea, nos está supeditando iso, está traendo leite de fora. Entonces, no aspecto industrial, que é o aspecto máis peleagudo, hai 2 opcións. O ben que o Estado ou os capitales interveñan, os capitales privados, cousa improbable, o ben que nós busquemos aliados e puñamos nosos cartos para fazer a nosa industria. Iso non é, digamos, nada imposible, dado que en Europa a industria fundamentalmente se creou a partir dos gandeiros, a partir das cooperativas que crearon os gandeiros. É certo que aquí, respecto do tema cooperativo, hai moitas eivas porque,
unha vez escutei unha definición unha empresa privada, era 4 mataos que mantiñan un listo, non? E unha cooperativa eran 4 listos que mantiñan un matao, quero dicir que a xente mantiña unha directiva que non era funcional. Evidentemente, nas cooperativas hai moito que andar, pero eu creo que é un dos poucos camiños que nos quedan para aglutinar capital, aglutinar terras, aglutinar activos de cara a crear unha industria e de cara a crear un sector. Porque, como dixen no principio, ten futuro porque hai demanda e porque nós somos unha das zonas que está, digamos, calificada objetivamente como aptas para producir leite. Eu, de feito, cando falo con moita xente fora de Galicia, unha das cuestións que me preguntan, saben que prácticamente en todo o mundo o millo é unha das principales fontes de alimentación dos animales, é canto gastamos en regar un millo. E sabedes que somos das poucas zonas onde o millo non se rega para obter cultivos. En definitiva, eu creo que ten futuro e que o futuro pasa porque nós tomemos medidas porque outros non as tomaron nin as van a tomar para salir deste impasse. Eu me quedo aquí, podíamos contar así unhas cousas máis, pero eu prefiero que no diálogo que vas quedarnos un latazo de... Bueno, eu sou un Anxo, agora sou o coordinador da OPL, é unha organización de produtores lácteos, non? Que ten nos seus estatutos, a definición é unha organización profesional, exclusivamente profesional de gandeiros de leite, de vaca. Eso xurdiu pola fusión de dous grupos, un era Gandeiros Unidos e outro grupo a nivel Estado, é unha organización a nivel Estado. Ahora mesmo representamos sobre o 9% do leite de toda España. Xurdiu da fusión de Gandeiros Unidos, que alá polo ano 2008, se vos recordades, foi unha asociación de gandeiros que saliu un pouco como reacción contra, digamos, un movimento sindical que estaba mal a gusto, non? Non se sentían representados polos sindicatos, vían que os sindicatos camiñaban por unhas líneas, cada un a súa línea política concreta, porque estaban todos ligados a un partido concreto determinado, e cando chegaba a hora da verdade, como se demostrou no ano 9 e depois no ano 12, pois cada un apostaba pola súa interés político e ao final os intereses dos gandeiros quedaban un pouco no aire. Entón, a idea inicial era eso, facer unha organización exclusivamente profesional, o que apuntaba de cara ao tema da patronal, pois algo si ten que ver, que é que o que pretendemos é ser unha representación agraria con toda a forza necesaria. Como estuvemos vendo ahora nestes último mes e tal, é super fundamental que os intereses dos gandeiros estén representados na ILAC, que onde se cocen as cousas. A ILAC é unha interprofesional ata en Madrid que ahora mesmo ten representación por parte nosa. As últimas eleccións agrarias que hubo foron as cámaras, que foron no ano 2002, e solamente están representados a SAJA, UPA e COAG. UPA sería Unións Agrarias aquí en Galicia e COAG sería o sindicato. E a SAJA, non sabemos quen é aquí en Galicia, pero hai un señor que se chama Paco Bello, que é o que aparece nas reunións. Entón, o tema está así, un pouco o que pretende esta asociación é ser unha asociación estrictamente profesional. O seu objetivo único é defender os intereses dos gandeiros e, en principio, estamos traballando en moitos ámbitos, non? O sea, desde organizar estas movilizacións para presionar a administración para defender unha serie de dereitos que consideramos básicos, hasta cousas tan dispares como facer denuncias de plantacións ilegais de eucaliptos que afectan unha determinada zona, ou gestionar con su delegado a retirada de multas ahora que están dando caña no tema co transporte do silo de millo, o sea, cousas do mar disparo. Entón, un pouco fixando unha folla de ruta, ahora mesmo estamos exclusivamente concentrados na defensa deste acordo de Madrid, pero en cada momento fixamos unha estrategia
tanto global como por comarcas, non? Pois a mellor pasado mañá, ahora mesmo o programa está aquí en Galicia, pero a mellor pasado mañá pode estar no País Vasco, pode estar en Andalucía, entón tenemos un pouco que concentrar as nosas forzas para defender os dereitos de ser gandeiros nesa zona, non? De cara a un futuro, como ben apuntaba, non, aquí xa que temos varios problemas, non, importantes a nivel estrutural, de cara ao futuro apuntamos un detalle, non, de cousas que sí que pode haber unha terceira vía, porque evidentemente a línea de meter cartos aos produtores na industria ahora mesmo cada vez ponse máis lonxe, máis lonxe, máis lonxe. Entón, poñemos un exemplo dunha asociación que está funcionando en Inglaterra, unha asociación de gandeiros, que o que fan é directamente negociarlos co mercadona de turno, é dicir, a ver, usted que é o que quere? Bueno, pois eu quero 200.000 toneladas de queixo tipo Arzúa Ulloa e o que sea. Entón, a organización de produtores é a que se encarga de falar coa industria, maquilar e encargarle, fabríqueme vostede o leite e temolo nós, vostede fabrícame tantas toneladas desto, encárgase de levar ao transporte e de cobrar directamente. Esa é unha vía que a nós parece-nos pois que pode ter futuro, sabéndose organizar, e polo resto, pois evidentemente o mercado do consumo do leite vai en aumento, ainda que é certo que ahora mesmo estamos nun momento apertado, porque o fin das cuotas non é que supuñera un gran aumento de producción, como dicen moitos por aí, que están dicindo que claro, que acabaron as cuotas e puxemos a producir como locos, que iso é mentira. O que pasa que ahora mesmo coincideu, pois ese pequeno aumento que se produxo, que sí que foi pero foi moi pequeno, estamos falando de 8 ou 9%, coincideu con un descenso puntual do consumo sobre un 13%. Entón, se ti xuntas un descenso dun 13 con un aumento dun 8, es un desfase no mercado dun 20%. Entón, eso é unha cousa moi puntual que está pasando ahora mesmo, que é cuestión de abrir fronteiras e de solucionarlo políticamente. E outra cousa moi clara que os quero decir é que isto é un problema político. Isto é realmente un problema político. Porque independientemente de toda esta historia que falan do libre mercado e todo isto, isto é un mercado que está moi intervenido pola Comisión Europea, está moi regulado con 50.000 normas. O tema de non se pode decir que ao acabar as cuotas estamos xa no mercado libre, porque iso é unha mentira como un piano, está totalmente intervenido por todos os lados, e o que está é moi mal intervenido, e está moi gobernado por quen está gobernado. Entón, hai os poderes políticos, que é a industria láctea alemana, hai os poderes que é a industria láctea francesa, e a diferencia de España, pois podemos ver que a industria láctea alemana sí que lle dice ao goberno que é o que ten que facer, e o goberno alemán toma medidas. O goberno francés ten moi claro a importancia estratégica do sector lácteo no seu país e toma medidas. Ainda que lle avisen da Comisión Europea ahora mesmo, neste ano 15, saleu un comunicado da Comisión Famosa da Competencia, sabedes que cando falan de libre mercado sempre nos están botando en cara de que nós queremos poñer un precio mínimo do leite e que eso non se pode facer porque estamos nun libre mercado e está a Comisión da Competencia dixendo. Son gilipolletes e son chorradas, non? No ano 2009, o goberno francés, nunha situación de crisis como esta, tomou unha decisión moi clara de apoiar o sector gandeiro, tomar unhas decisións coa industria e coa distribución. De acordo? Entón, xa a Comisión da Competencia Famosa estaba vixiando de que aquilo podía ser ilegal e ora saleu unha sentencia dicindo que as decisións que se tomaron no ano 2009 posiblemente sean obxecto dunha sanción porque posiblemente foran ilegales. Me importa un pimiento. E o goberno francés tamén, porque tuvo desde o ano 2009 hasta o ano 2015 o sector lácteo máis ou menos tranquilo e organizado, e producindo e traballando. De acordo? Entón, ahora que coño lle importa ao goberno francés que veña a Comisión Europea a dicir, mire, vai a poñer 50 millóns de euros de novo. Dice, bueno, por desconto, por lo que me debes. Pero tes un sector solucionado. Entón, isto é un problema de defensa del país. Entón, a diferencia do que pasa en Castela, as explotacións lácteas que están en Castela, pasado mañán, hai un rollo que se chama os cortes de oportunidade, pasado mañán podese dedicar a producir alfalfa e non pasa nada. Nós aquí non podemos dedicarnos a producir outra cosa, porque por suerte ou por desgracia nacenos a erva nos tellados. Bueno, pois iso é unha superventaxa competitiva a hora de producir leite, non? Que pasa? Que temos que organizalo e o camiño vai por reducir o coste de producción e todo iso, non? E poñer a disposición, pois, o famoso banco de terras, poñer a disposición superficie agraria, non? A única maneira de ser competitivo
E como se está vendo agora con estes... Depois vamos a falar do reparto este dos 300 euros e todo eso, e aí vai se ver un pouco o competitivos que somos, non? E somos moi competitivos, e podemos ser moitísimo máis, non? E entón, a única maneira de sobrevivir neste sector é ser competitivo, e a maneira de ser competitivo é que a explotación teña a mínima entrada de insumos procedentes de fora de explotación. O sea, o leite ten que salir de erva, e non hai marguentas de hoja, erva do millo, do forraxes producido na casa, e non hai marguentas de folla, e todo o que se queira facer pallas mentales de facer a explotación entre 1000 vacas está moi ben, pero se tens que comprar todo, meteste nunha grandísima ruína. Iso é o que hai. Entón, nós temos que ter claro de que estamos nunha zona moi competitiva para producir leite, representamos o 50% do gandeiro de España e o 40% do leite de España, e podía ser máis, e podemos medrar máis, porque a diferencia dos andaluces, os andaluces pasan mañán, súbille unha décima ao gasoil e unha décima a soja e teñen que pechar automáticamente. Depois vamos a falar dos costes, dos umbrales de rentabilidade que están agora moi de rabiosa actualidade no tema dos 300 euros. Entón, nós temos ainda marxe. Non sei como temos marxe, non sei como temos, tamén é outra cuestión, porque levamos un ano e pico cobrando leite por baixo os costes de producción e seguimos aquí. Tamén é outro misterio. Pero os andaluces non siguen, e os cataláns tampouco. Os cataláns presentan 3 meses seguidos contra resultados negativos, pechan e se olviden do tema. Nós non. Esa é outra cousa que temos que ter conta, de que a dimensión do sector lácteo, a estrategia do sector lácteo en Galicia vai moito máis alá que un mera tema económico dos 9.800 gandeiros que quedamos aquí. Vai moito máis alá, un tema demográfico, un tema social, un tema que arrastra un montón. Este é un sector que non é como facer tornillos. O facer tornillos afecta o da tuerca máis o do tornillo. Aquí hai moitísimos sectores ao redor que están vivindo directamente o sector lácteo. Co gran, a grave crise económica que temos e o grave problema demográfico que temos, se nos ven abaixo o sector, vai haber moitos concellos, moitísimos concellos que van desaparecer do mapa. Entón, hai que ter claro que é unha cousa estratégica e hai que defender políticamente, punto. Entón, hai que poñer as medidas para que alguén, os responsables, o defendan políticamente onde teñen que defender. Entón, agora xa entro un pouco na dinámica do que pasou durante todo este ano. Bueno, a movida gorda empezou porque xa levamos arrastrado, xa vos digo, un ano pico de uns precios que non ten xeito, non? Porque hai o coste de producción. E a chispa xa saleu a finales do mes de xuño, cando xa, a parte dos precios ridículos que estaban pagando, pois hubo unha industria, ou dúas, que empezaron a deixar leite na calle. Iso é algo insólito neste sector nos últimos 20 anos. Nunca se deixara leite sin recoller. E hubo xente que tuvo que tirar o leite, deixar a industria, e, curiosamente, por vimos que había unha especie estratégica que detrás desa industria que deixaba o leite viña outro coche escoba, digamos, esa industria deixaba o leite a 24 céntimos e por viña outro detrás a collelo a 18 céntimos. O sea, un punto insulto, non? O sea, reírnos de nós na cara. Iso todo estaba un pouco, era unha estrategia un pouco que tiña a industria para botar abaixo o que é o paquete lácteo, non? O sea, o paquete lácteo, aínda que é unha ferramenta que nós consideramos que é bastante inútil, porque aínda que os seus principios son máis ou menos decentes, despois non leva unha normativa de acompañamento que faga que eso sea totalmente obligatorio, non? E que dé a posibilidad, por exemplo, de que un gandeiro denuncie un contrato de lácteo incumplido por parte da industria e que teña un resultado xurídico inmediato. Eso é inviable, total. Tal como está o paquete lácteo, a maior parte das veces que xa está posto. Se hai un problema de incumplimento, vai vostede á Cámara de Comercio de Lugo. O paquete lácteo explica un pouco por riba, son os contratos... O paquete lácteo é un pouco as medidas de acompañamento que viñan de atrás, que basicamente é un contrato entre... O sea, o que se queixa a industria é de que ese paquete lácteo obriga a industria a firmar un contrato de abastecimento durante un mínimo dun ano por parte do gandeiro. E a industria depois ten que ofrecer por ele. Se perde os clientes que ten, dicir, joder, a min obrigo a meter un contrato a chuparme o leite durante un ano e depois se ven un problema de baixa de consumo, que fago co leite? Entón, eso pegaba un tiro a industria, entón quería presionar ao Ministerio para que botase abaixo eso como fora, non? E aí empezou a movida. Entón empezou, e por onde empezou?
Dicimos, vamos a empezar por Galicia, que son os máis desorganizados, e aquí damoslle caña por todas as esquinas, e non pasa nada, e efectivamente, non pasa nada. Aquí, por desgracia, temos un sector moi mal organizado, que é outra, non? É unha cousa que dice a conselleira, pero que tampouco ten moito recorrido, porque o único que vale tamén organizarse como... Se non hai normativa de acompañamento, daría igual que tuvéramos unha sola cooperativa en Galicia, que podíamos fazer o mismo que estamos facendo. Pero o que sí non podíamos facer desde o ano 2009 e o ano 2012 era organizar o sector de unha maneira conxunta para poder mobilizarnos e para poder defender os nosos dereitos de unha maneira conxunta. Porque eso desde o ano 2012 non había maneira de facer. Nas últimas tractoradas o sector quedou tan queimado e tan enfrentado entre eles que non había maneira de organizar nin con sindicatos, nin con OPLs, nin con Cristo, nin con cooperativas, nin con nada. Estaba todo desorganizado, entón a xente tamén o sabe, a industria tamén o sabe, e dice, bueno, este vamos dar lixa que un vai protestar por un lado, outro por outro, pero aquí non vai pasar nada. E efectivamente foi así. Empezaron a baixar o leite aquí, pero de unha maneira totalmente desproporcionada con o resto do Estado, non? Estaban falando dun diferencial de 10 céntimos por litro e cousas peores, non? Entón, pois eso, a finais de xuño, empezamos a organizarnos entre nós, a falar entre nós, con sindicatos, a intentar cohesionar todo o sector. Costounos la de Dios, nos costou la de Dios, porque ao principio había uns sindicatos mayoritarios que pretendían un pouco acaparar todo o tema, e o rollo era que eles nos convocaban para unir o sector para apoiar a súa manifestación do día 17 de xuño. O tema empezou por aí, non? Entón, un pouco a OPL e cooperativas e demais, quixemos un pouco poñer un coto a eso, dicir, mira, os sindicatos representados ou que representadas, pero non representadas a todo o sector. E se queremos ter a todo o sector unido, aquí temos que buscar o apoio de todo Cristo. A plataforma en defensa do sector lácteo non ten que ser solamente unha reunión de sindicatos agrarios, sino que hai que meter aquí a todos os sectores que teñen que ver máis directa ou máis indirectamente co sector lácteo. Entón, buscamos o apoio das asociacións de consumidores, dos fabricantes de pienso, dos vendedores de maquinaria, dos veterinarios, todas as asociacións, habidas e por haber, máis ou menos directa ou indirectamente relacionadas co sector, foron as invitando. Tuvemos uns grandísimos problemas. Ao principio, durante as 3 primeiras reunións, os sindicatos mayoritarios non quixeron acudir ás nosas reunións, pero claro, a partir da cuarta xa viron, porque nos preocupamos moito de darlle publicidade, que esa é outra. Tampouco hai unha especie de apagón informativo, que non había interés en que salieran os problemas do sector lácteo había, entón que mandaban nota de prensa, vieron como Campo Galego che publicaba, pero o de Galicia ni pa Dios. Entón, claro, e veña, mandando nota de prensa, e bueno, foron empezando a facer seco, non? Entón empezamos a mobilizar todo o sector, vimos que tiñamos o sector máis ou menos unido, empezamos xa coas movilizacións, despois da gran movilización do día 17 de xullo en Santiago, a conselleira seguía dicindo que non había ningún problema no sector lácteo, que éramos uns alarmistas, e andábamos por aí cabreando na xente, que a xente porque estaba moito mellor que no ano 2009, decía ela, non? A súa sesión era que o sector lácteo, que estábamos cobrando os precios moito mellores que o ano no 2009, e ainda que baixáramos o noso costo de produción. Decía chorradas dese calibre. Bueno, entón, mira que temos un problema gravísimo, que é un problema de país, que se nos ven abaixo todo o rollo, que hai un diferencial con o resto do Estado, que hai tamén un intento dentro deste chantaje que a industria quería fazer ao Ministerio. Tamén había un tema de deslocalización, o que pretendían era levar a produción de leite a outras zonas máis próximas aos sitios de consumo. Iso tamén é unha disculpa que non acabamos ainda de entender moito, porque o coste de transporte anda entre 4 ou 5 céntimos por litro, como máximo, e eles están falando dun diferencial de 10 ou 12 céntimos, non? O cual tampouco acabamos de entender eso, pero o que sí que está claro é que a mesma industria, porque nós temos socios en todo o territorio de España, non? A mesma industria estaba pagando a un galego por 12 céntimos menos con tipo de Salamanca. Iso era así. Entón, iso é un problema de país. Entón, é un problema de país que a Xunta ten que poñer forza para poñer ao Ministerio e dicir, oiga, hai que poñer isto para solucionar. E non houve maneira. Empezamos todo o mes de agosto
Empezamos por Santa Comba, empezamos a recabar apoio de toda a sociedade, incluso os alcaldes, de todos os colores políticos, por primeira vez, se deron conta de que realmente temos un problema moi grave de país e temos un problema moi grave no sector superestratégico e empezamos a organizar movilizacións masivas en todas as comarcas leiteiras. Fixemos 9 movilizacións, tratoradas masivas en todos os lados e xa cando levamos a cuarta ou quinta xa empezou a conselleira a dicir que, bueno, que posiblemente hubiera un problema no sector lácteo e que iban a intentar solucionar. Depois se leu Feijóo e, bueno, foronse dando pasillos. Cal é o problema? Que os pasillos que se deron foron moi cativos desde o noso punto de vista, non? Entón, empezamos a traballar con un acordo. O primeiro borrador non o deron o día 18 de agosto, empezamos o día 1 de agosto, empezamos o 17 de xullo con a primeira gran movilización en Santiago. Depois empezamos o 1 de agosto en Santa Comba e cada 4 días, porque eso xa organizamos desde a plataforma, necesitamos 4 días para preparar unha movilización para outra, non? Entón, cada 4 días ou cada 5 días unha movilización. O primeiro borrador non o deron o día 18 de agosto, que era un borrador que tiña certas novedades interesantes, non? Entón, a primeira novedade interesante era de que falaba de que na cadea de valor do leite, para ter un acordo estable ao largo do tempo, había que meter a todos os actores. E todos os actores significa distribución, significa industria e significa o produto. Iso é un gran paso adiante, porque hasta ahora non se contemplaba a distribución para nada, falábase. Iso é un problema da industria co gandeiro. A industria obrigamos a facer un contrato dun ano como mínimo e o gandeiro que negocie coa industria. Nese paquete lácteo falábase das OPEs, das Organizacións de Produtores de Leite, que eran o método de negociación, digamos, de igualitario coa industria. Por menos da chorrada, porque de igualitario non ten nada. A industria pon o precio, lo quieres lo coges, non lo dejas. E non hai ninguna sola organización de produtores en España capaz de negociar de tú a tú coa industria. Por qué? Porque esa normativa famosa do paquete lácteo deixouse sin unha norma de acompañamento que fixera o tema totalmente legal e efectivo. Os gandeiros, nós presentamos varias denuncias de contratos incumplidos, vas a Cámara de Comercio de Lugo, que era, porque decía, como era unha relación comercial, pues había que ir a un mediador antes de chegar a xuiz. A Cámara de Comercio de Lugo tarda 8 ou 9 meses en contestar, bueno, a de Lugo nada que xa non existe, todo se contesta, pero bueno, as outras. Tarda 8 ou 9 meses en contestar, eso depois iría a xuiz, e pois o xuiz tarda outros 9 ou 10 meses en tamén contestar, o sea, un pollo calucido, xa pensamos que as vacas botando leite todos os días, non? O sea, unha cousa que totalmente non ten para mi cabeza, non? Entón, por eso non era efectivo, non? Entón, agora ofrecernos un novo marco que, bueno, según o noso punto de vista estaba ben, porque da mesma maneira que a industria teña un contrato co gandeiro, a distribución tamén ten un contrato coa industria sometida á mesma legislación, o cual era un paso interesante. Non solamente eso, sino que a distribución estaba de acordo en publicar os precios de cesión do leite da industria á distribución, o cual nós levábamos reclamando. Podemos parecer unha ironía, pero unha verdade como un piano. A día de hoxe, nadie sabe en ningún lado, ni no ministerio, ni ninguna industria, ni ninguna distribución a como se vende o leite da industria da distribución. Non hai ese dato por ningún lado. O que é acojonante, tampouco hai obliga de que unha cisterna que descubriu por aí saber de onde ven, ni pa onde vai, ni como. Non hai ningún... Hai obliga de que o tipo ten que levar o malvarán de onde ven e onde vai, pero digo, non hai ningún organismo oficial que sepa cales son os movimentos e volantes de leite, que é outra cousa que lle reclamábamos nós. Deixenos de andar dicindo chorradas de que entra leite de Francia, de que cojones vai entrar leite de Francia. Se o estamos vendendo Santa Comba a 18 céntimos, quen vai ser o animal que mete leite de Francia aquí? Ni Dios. Meten derivados, meten queixos, meten yogures, meten derivados, leite non. Entonces, hai que parar de unha puta vez de toda esta información que non sabemos nin de vai nin onde ven. Hai que ter un mecanismo, cun organismo oficial respaldado polo Ministerio, que nos fale dos balances. Canto se produce, canto se transforma aquí, o rollo do polvo. Estaban comprando un coche escoba famoso, a industria esta que collía os gandeiros a 18 céntimos que deixaba arriba, dicía que, claro, só podían pagar 18 céntimos porque iba para leite en polvo. Hasta que unha destas ven a conselleira dicindo,
Teño unha solución para o sector lácteo. Apareceu un cliente en Venezuela, queren comprar moito leite en polvo. En Irán tamén, e non sei onde tamén. Dixo, bueno, pues moi ben, pues vai a vostede, joder, estáse facendo leite en polvo. Resulta que non había un puto kilo de leite en polvo disponible no mercado. Que quere dicir? Pois o leite todo que estaba comprando este señor de 18 céntimos non iba para leite en polvo, iba directamente para leite, para distribución, para facer esas ofertas de compra un xamón e che regalo 6 litros de leite. O sea, un fraude que ahora mismo xa está prohibido por a lei. Ahora estou falando antes desta acordo que temos. Porque aparte do paquete lácteo había unha lei de valor da cadea alimentaria que prohibía terminantemente que nadie podía vender por debaixo dos costos de producción. Ti non podes vender a perdas produtos alimentarios. Está terminante prohibido. Que é o que pasa? Nós tamén presentamos un montón de denuncias e tamén a AICA, unha axencia de investigación e control da calidad alimentaria, que é onde tens que presentar esa denuncia. Ni puto caso. Presentas as denuncias e non hai unha legislación de acompañamento que diga me cago en la leche, ti fais un Estados Unidos e verás. Cago en la puta, xuicio rápido, metenche 50 millóns de euros por tonelada a primeira vez de aviso e a segunda será chuchito. Pero aquí neste país non, aquí, pues nada, que presentas a denuncia e non se sabe nada. Bueno, resumindo. Entón, o acordo este iba ben encaminhado porque poñía a distribución e a industria facendo partícipes, falaba dunha cadea alimentaria e falaba de que tiña que haber un precio sostible mínimo para cada eslabón da cadea. Que quere dicir eso? Pois que, de unha vez, se iba a marcar o que é un precio mínimo por ao gandeiro, claro, eso non se podía poñer con pelos e señales nun documento escrito, porque temos a Comisión da Competencia vixiando, pero o que falamos é que, bueno, usted non poña que son 32, ni 34, ni 35. Usted fágame referencia aos estudios feitos por Leilán, que sabemos perfectamente cales son, que eso sí que marcan un precio sostible mínimo. Entonces, se empezou a poñer ese primeiro borrador. Depois nos entregaron, entonces nós víamoslle 4 problemas, a ese borrador víamoslle 4 problemas. O primeiro, cando facía referencia ao precio sostible, deixaba así, precio sostible, pero non especificaba o que. Entón, no segundo borrador nos incorporaron unha frase que poñía os traballos realizados por Leilán. Entón, claro, cales son os traballos realizados por Leilán? Estou falando coa xente da Dirección Xeral en Madrid, pois nos dicía, os traballos realizados por Leilán son os índices da cadea de valor do leite. Entón, os índices da cadea de valor do leite concretamente falaban de un umbral entre 32 e 34 céntimos de precio sostible por gandeiro, o cual nos valía perfectamente. Entonces, primeiro problema que lle poñemos, fágame vostede, especifíqueme que entende por precio sostible. Segundo, esta medida, tal como está, este acordo, tal como está, se non hai un decreto de garantías, volvemos a estar no mesmo. Volvemos a ter un paquete lácteo cunha declaración de vontades cojonuda, pero non hai un decreto de garantías que diga isto é totalmente obligatorio e o que incumpla isto de maneira inmediata, non na Cámara de Comercio de Lugo ni hostias, de maneira inmediata e vixiado, arbitrado polo Ministerio, neste caso a Xunta, pois ten que ter unha escala de sancións. Outro problema que lle víamos era a data de entrada. Nós estábamos arrastrando unha situación supercrítica, e ali falábamos de que o acordo tiña que entrar en funcionamento 1 de decembro. E non, a data de entrada ten que ser 1 de outubro. Denos un segundo borrador, alá o 23 de setembro, e bueno, seguía sin decir que decreto de garantías iba a facer e todo eso. A todo isto xa estábamos co bloqueo industrial, non? Porque víamos que aquilo non avanzaba, e depois de tanta manifestación había que dar un paso máis adiante, porque non había maneira de que nin o señor Feijóo decía que apoiaba totalmente o sector lácteo, pero non facía nada. Nin a ministra acabaran de darlle documento para adiante, e nos parecía un pouco cachondeo de que estamos arrastrándonos polas carreteras durante todo o mes de agosto, que fixeron un corredor o día 18 de agosto e outro 23 de setembro, un mes despois. Manda cojón. Entonces, nada, había que dar un paso adiante e xa nos decidimos facer o bloqueo industrial, non? Falabas unha folga de entregas, discuteuse moito, as últimas experiencias de folga de entregas foron totalmente desastrosas para o sector,
desde o punto de vista de que o único que conseguían era enfrentar o sector entre eles mesmos, os gandeiros entre eles. Entón, o que se decidiu foi facer unha cousa máis hixiénica, decíamos que hixiénico, que era máis cirúrxico, non? De facer o que é o bloqueo industrial, desta maneira iba a participar todo o mundo, non? Fixeron, non? Tiñamos o sector bastante unido, moi unido, e tiñamos forza para facelo. Aí foi cando empezaron a salir xa por movidas como as de Lugo e tal, esa movida sempre vai haber, pero tiñamos forza suficiente para facelo e fixeron. E eu creo que se fixe un traballo pois moi ben feito e tal. E, bueno, cando chegou o quinto día, pois, un pouco coa falta de colaboración dos de Lugo, porque foron sometidos a un bombardeo mental durante 7 días que acabou coa xente moi desanimada. Entón, os bloqueos das industrias de Lugo, que son mayoritariamente que están en Lugo, que faceron con xente de aquí. Entón, claro, os relevos íbase producindo con... a xente estaba moi cansa, estábamos recibindo moitas personas de todos os lados, e, bueno, nese momento seguíamos traballando con o asegurador do 23 de setembro. E se nos dixo, e incluso a conselleira o dixo no Parlamento, de que efectivamente se iban a incorporar as alegacións feitas polos gandeiros, que eran estas cartas que vos dixe. De feito, que o decreto que se iba a poñer, o acordo que se iba a poñer a funcionar a principios de outubro, e de que iba a haber un decreto de garantías. Entón, con esa coyuntura e sobre todo coa responsabilidade de decir nós temos que ter unha estrategia, e a estrategia era clara de que isto non se iba a solucionar en 2 días, ni podíamos esperar a firma do documento de Madrid, porque levamos 5 días tirando no leite e iso nos estaba producindo unhas tensións internas moi grandes, e era moi importante manter o sector unido de cara a facer siguientes accións, porque nós sempre pensamos desde o principio, desde o mes de xullo, que por desgracia, e por desgracia estáse cumplindo todo, nós pensamos que isto é un problema político, e como tal problema político había un horizonte electoral, había moitos gandeiros que non se lo querían creer, pero vamos a analizar un tema científico. Había moitos gandeiros que dicen vamos para aí, hasta que afloxen estamos ali. Non van a afloxar, non van a afloxar. Aquí hai un horizonte político que é que se van convocar unhas eleccións cando se van convocar. Hasta que as eleccións, hasta que empeza a campaña electoral, isto non vai ter unha solución definitiva. Iso parecía moi increíble para moitos gandeiros, pero non está sen cumplir. Dice, como cojones van a estar nós facendo unhas tratoradas impresionantes que non tuveron, nos últimos 20 anos non tuveron antecedente, e vamos estar un mes e non fagan nada? Que non vamos a fazer nada. Como cojones vamos a bloquear a industria 5 días, facéndolle tirar 7 millóns de litros cada día, e non van a facer nada? E non fixeron nada. Non solamente non fixeron nada, sino que o último día nos cambiaron o borrador. O borrador con que estábamos traballando lle quitaron as frasecitas famosas que a nós tanto nos gustaban e se las barrenaron totalmente. E o que é peor, a día de hoxe, o que nos dixeron cando se firmou o tema é que o que quedaba pendiente era a elaboración do contrato tipo novo, que o contrato tipo novo tiña que fazer referencia aos precios sostibles, co cual querse dicir que o contrato novo, cando entre en funcionamento, ten que recoller eses 32-34 céntimos mínimos para que poida cobrar o gandeiro, mínimo, de aí para arriba, o que sea, e o decreto famoso de garantías. Bueno, pois a día de hoxe sí que se está elaborando o contrato tipo, pero do decreto de garantías non temos a máis mínima noticia. De feito, o que pretendía fazer o Ministerio era, para elaborar o decreto de garantías, que daquela ainda falaba do decreto de garantías, e do novo contrato solamente poden participar as asociacións que asinen o acordo, co cual estábamos ben jodidos, non? Porque por unha parte no ILAC, que é o seno onde se facía isto, pois estaba a industria, estaba a SAJA, a cooperativa, SUPA e COAG, e ahora meteron a distribución, non? Bueno, a industria firmou, a distribución firmou, e do parte produtor firmou a SAJA e firmou a cooperativas. O presidente das cooperativas é o señor Antuña, que iso significa que temos a industria metida nas cooperativas. O señor Antuña é gerente dunha cooperativa, pero representa exclusivamente os dereitos das industrias.
non vai a Madrid a defender os dereitos dos gandeiros das cooperativas. Co cual teñamos, con ese personal elaborando o decreto de garantías, teñamos unha posibilidade de éxito moi limitada, non? Afortunadamente entraron un pouco na razón e deixaron que a ILAC, outra vez no seno da ILAC, se elaborara este documento. Eso era o que nos deixaron, pero a día de hoxe non hai ningún decreto de garantías que garanta todo iso. Que significa todo isto? Pois significa que estamos como estamos. Estamos como estamos. Temos un acordo cojonudo que non ten ningún tipo de garantía de que nadie vai a cumprir e non hai previsión de que o leite vai a subir, desde logo, de maneira inmediata, non? O único que temos son as promesas de dúas industrias que dixeron que iban a retirar os contratos a baixa e nada máis, non tenemos nada máis. Co cual, o que estamos planteando no seno da plataforma, de feito, cando se desconvocou o desbloqueo, non era para marchar para casa, desconvocouse o desbloqueo para empezar a atacar a distribución, non? Concretamente a varios membros da distribución que ainda non se... Porque por aquel entonces xa, incluso outra das cousas positivas que tiñamos, que nos daba a sensación de que a cousa iba ben encamiñada para frenar o desbloqueo, era de que varias firmas de distribución declararan xa públicamente de que iban a subir 2 céntimos o leite nos lineares para darlo ao gandeiro. Faltábanos día, fomos a bloqueala, faltábanos dadis, e fomos a bloqueala, pero apareceu por aí o señor Tejeiro, xa nos fixo un documento no mesmo momento, pero bueno, para que vos vexades, para que vos fagades unha idea de quen estamos rodeados, o señor Tejeiro que olía Betances nunha reunión moi tensa, dixo que ele era, que vivía como un galego e que era un auténtico galego e que estaba totalmente ao lado noso, e nos entregou un documento dicindo: Gadis apoia totalmente a reivindicación do sector lácteo e está totalmente de acordo en aumentar o valor na cadea, en aumentar, meter máis valor na cadea do leite, para que todos os seus partícipes, distribución e industria, salgan beneficiados. E como non, tamén o señor produtor. E como non, tamén o señor produtor. O sea, non quer dicir que subir aos 4 céntimos para ellos o produtor. E cando repartimos con esta xente, xa sabemos o que nos pasa, non? 4 céntimos son 3,1 más 3,1 e o gandeiro cobre 0,2. Entón, hai moi boas intencións, dicen que hai moi boas intencións, pero nada. Entonces, Feijóo dixo que el vía un gran acordo, que era un gran acordo histórico, e que a administración iba a velar por o seu cumprimento. Entón, a pelota está ahora no tellado do señor Feijóo e no tellado da señora ministra. Entón, se eles non velan polo cumprimento do acordo, porque como non hai legislación, como non hai nada xurídico que ampare ese acordo, os únicos que podemos garantir que o acordo se vai cumprir é o señor Feijóo, o señor Ministerio e se queremos nós, porque se nós non facemos que ese acordo se cumpra, ese acordo non se vai cumprir. Entón, as intencións da plataforma son, ahora, a partir de que os gandeiros acabemos de ensilar, pois empezar a volver a facer presión, porque se deixamos de mal, había un inspector famoso moi vello que dicía, despois de noviembre ven jodiembre. Entón, se non votamos mal desto e deixamos pasar as cousas, paso a 20 de decembro, pasan as eleccións, e depois ven jodiembre e a primavera que ven, se non acabaron con nós desta volta, na primavera que ven sí que acaba, non? Porque outro varaparo como este durante 4 ou 5 meses estes precios, ahora mesmo falase de que hai entre 3.000 e 4.000 explotacións no puto precipicio xa para pechar. E como siguen os precios así 2 ou 3 meses, vamos a empezar a ter... Entón, un pouco é tamén o seu objetivo, non? O sea, se non nos deixamos intentar un pouco desmantelar, non? Hai xente que non soporta que seamos o 40% do leite de España, nin o 50%. Dádamos conta o que éramos fai 15 anos. Aquí unha reconversión neste país, unha reconversión que se fixo con nostros medios, que non hubo apoio do sector naval ni nada por estilo. Entón nos convertimos nunha potencia dentro de España e dentro das comunidades europeas, pero, a diferencia de Francia e a diferencia de Alemania, non temos un sector político que teña claro de que isto é un sector estratégico e que hai que defenderlo por riba de todo. Entón, mentre nos temos así, temos que ser nós. E nós, a única maneira de facelo é tendo organizacións fuertes e potentes e con gran capacidade de movilización, e deixamos de tonterías
de andar, porque o sindicato non sei que, o outro non sei que, o outro non sei quanto. E ao final somos nós os que estamos escangallados e fan de nós un panteiro, de acordo? En principio, a grande raros era un pouco o que decir, e agora veio un pouco, bueno, falaron simplemente de, porque tamén está de revés de actualidade, a famosa axuda, non? Bueno, había un dos líderes famosos de Lugo, pois recibeu a conselleira, a todo isto a conselleira ainda non tuvo a día de hoxe a dignidade de recibir a todos os membros da plataforma polo sector. Estuvo chamando pola súa conta aos 2 ou 3 grandes sindicatos e nada máis, e a un dos líderes de Lugo, non? Entonces, nunha reunión que tuveron en Lugo, pois decía, o paisano decía, bueno, xa temos unha gran información de como está o tema e efectivamente o sindicato non nos informa. Nos acaba de informar a conselleira de que hai uns créditos moi interesantes por gandeiros, o que queira recurrir a eles, pois que poden ser de gran axuda, manda carallo, pois non na situación que estamos dando mal crédito, non? Primeiro que é unha gilipollez, porque xa non nos dá. Porque moito que diga, por moito que poñan diñeiro público a disposición, o primeiro que che piden é o banco. Ti vas ao banco, e xa temos créditos hasta aquí, e dixo, que queres máis, macho, onde vas? Entón, xa é unha cousa que non se vai executar, non lle van dar. Os que máis o necesitan, daránllos o que non lle fan falta. Un tío que ten pasta no banco, que non ten risco bancario, digamos, daránlle un crédito. Pois non solucionamos. Depois dicía que tiñamos unha axuda de 300 euros por vaca, que agora vou explicar en que consiste, e depois de que se iba a firmar o Acordo de Madrid, non? Esas eran as grandes ventaxas do sector, non? Entón, o famoso acordo, vistes que se publicou estes días, pero, unha vez máis, como suele dicir, non la metieron doblada, non? Primeiro, téñense en conta os 4 meses de referencia, abril, maio, xuño e xullo. Que significa? E depois utilizan os umbrales do Rengrati, non? O Rengrati é a Red Nacional de Granxas Típicas, non? Entonces, para facer as medias, utilizan unha granxa galega, unha castelá e outra andaluza, non? Entonces, neses umbrales, neses índices hai 3 umbrales, non? Un é collendo os costos de produción reales que tendes, os costos directos reales que tendes, eso sería o umbral que se utiliza para dar axuda dos 330 euros, dos 300 euros, perdón. Depois hai o segundo umbral, que sería collendo os costes directos máis os calculados, que serían as amortizacións técnicas da maquinaria e das instalacións. Ese é o que se utiliza para dar axuda dos 110 euros. E depois hai un terceiro umbral que non se utiliza para nada, que serían, tendo en conta, os costes de oportunidade, non? É dicir, bueno, pois eu, en vez de ter todas as tareas de millo, pois se puxera aceitunas, pois cal sería? Entón, eso xa é moito especular, entón non se ten en conta, non? E o curioso do tema é que van a utilizar umbral, a granxa galega para o umbral galego, a andaluza para os andaluces e a castelá para todo o resto de España. O umbral dos 300 euros para Galicia serían 24,50. Que significa eso? Significa que, por exemplo, que cobraran no mes de abril, maio e xullo 18 céntimos e no mes de xullo 24,70, xa non ten dereito a xullo. Había que cumplir, hai que cumplir os 4 meses por debaixo do umbral, de acordo? 24,50 para os 300 euros e 27 céntimos por 110. Eso é o caso de Galicia. O caso de Andalucía está en 31,10. O sea, todos os que cobren por debaixo de 31,10 teñen dereito a axuda dos 300 euros. Que manda caralho. Eso para que digan que somos poucos competitivos. Yo soy pouco competitivo. No, pero me dicía, a directora xeral... Sí. No, contesta. Decía a Pepa Lueso, a directora xeral, que se encarga de ese rollo, e dixo, pero vamos a ver, joder, os tipos están cobrando 10 céntimos máis que nós durante todo o puto ano, e manda cojones, esta é unha oportunidade, un pouco, para resarcir este diferencial que tuvemos de precios a baixa, e resulta que llevan máis pasta a eles que nós. Dice, no, claro, pero este teñen un coste de producción máis alto, pero este teñen que cobrar máis solento, toca con os cojones. O sea, nós temos un coste de producción máis baixo e temos que cobrar o leite menos. Unha cousa que non ten moito para mi cabeza. No, dicíache, que me parece curioso que as diferentes leis, o sea, non hai unha lei conxunta, non hai un convenio conxunto para os traballadores de lácteos, sin embargo, hai leis, vanse facendo historias. Por eso que che dicía que cando falan do libre mercado tal, é todo unha falacia, porque eso está intervenido por todos os lados,
Entón, ademais, quitan normas que son rollo do Estado español, eso non ten nada que ver ni Europa, ni Francia, ni nada. Son rollo do Estado español. Bueno, mal intervenido. Mal intervenido. Moi mal intervenido. Home, claro, se estivera ben intervenida, non lle problema. De casa intervención do Estado, pero as dúas intervencións. No, pero que son cos criterios... O mercado tampouco non creo que sea... Son cos criterios que non hai maneira de entenderlos nin de justificalos. É que Dios me libre que se venda un SEA a diferente precio en Galicia e en Andalucía. Dios me libre. Pois mira, además este goberno precisamente que anda sempre enchendo a boca con esas historias de que non se pode cobrar a seguridade social, o rollo da seguridade social non fala de Navarra, non fala, non, pero fala de Andalucía, fala de Andalucía ou de tal, que non hai dereito en Vigo que sea un rollo diferente que Andalucía. De feito, no País Vasco, o goberno vasco sacou unha axuda aparte, creo que son 75 euros por vaca, por produtora independente do que cobrarán. É dicir, aparte do que sacou o Estado, pois eles sacaron o seu... Que eu, vamos, eu desde o meu punto de vista non vexo lógico que se chegue a estes extremos de ter que pagar axudas para producir. Aí se está todo o sector. Estamos dicindo que non van a facer nada polo sector. Isto foi unha escapada para diante para decir que estamos facendo algo, entonces, como vían que non daban feito nada, nin co acordo, nin ao final, porque eles están defendendo o que están defendendo. Se tuveran claro que isto é un problema estratégico de país, de demografía, de rollo económico, de rollo social, se tuveran claro iso, defendían eso por riba de todo, pero o que teñen claro é que lle interesa máis defender os intereses de Pulego, os intereses de Pascual, os intereses do Rondeiro. Ese é o jodido do tema. De feito, unha cousa significativa é que o presidente de Carrefour é Ari Salgado, que foi ministro. Unha cousa que... Bueno, non sei se... Si, ao principio, grande raro, o que quería un pouco contarvos é o que pasou o último mes por aquí, non? Que me dixeste, non? Que un poquito era o objetivo, e agora, debate, a ver. A ver,